Nós temos unha relación especial con a Asociación de Amigos do Camiño de Santiago da región de Trento, en Italia. Isto responde a unha circunstancia histórica, polo que o Camiño de Santiago conta con unha enorme tradición no norte de Italia. Este ano, no mes de maio, tive unha oportunidade de firmar co meu colega trentino un acordo de colaboración entre as dúas rexións, entre Galicia e a rexión do Trento. Bueno, froito dese acordo, colaboramos do punto de vista da cultura, do punto de vista da cultura xacobea, vamos a facer algún exposicións dos Camiños de Santiago ali, pero, por suposto, me comprometín a recibir unha vez máis ao grupo de trentinos italianos que veñen a facer o Camiño de Santiago, e iso é o motivo polo que, con moito placer pola miña parte, pois o recibo. Pero, como poden ver vostedes, non somente están italianos, sino que hai grupos de outras nacionalidades, o cual o que nos ven a demostrar é que o Camiño de Santiago sigue en vixencia, aumentou sustancialmente o número de peregrinos estranxeiros, prácticamente un 30% máis de peregrinos estranxeiros, e iso responde á campaña que fixemos no exterior o ano pasado con respecto ao Camiño de Santiago, que está dando os seus froitos. Firmamos acordos de colaboración con Italia, firmamos acordos de colaboración con Francia, fixemos actividades relacionadas co Camiño de Santiago en América, en Estados Unidos, que é precisamente de onde aumentou máis o número de peregrinos.